E os negocios de hostalería do Camiño de Santiago están pendentes de recuperar o pulso na fase 3. Os albergues seguen pechados, pero peregrinar por etapas é unha opción de ocio que pode practicarse e mesmo sen saír da provincia, Mónica. Pois sí, así é o caso deste camiño de Fisterra, que pode percorrerse case na súa integridade sen saír da provincia da Coruña. Como dicías, os albergues están pechados, pero non todos os negocios do camiño están pechados, están abertos hotéis, pensións, hotéis rurais, restaurantes, bares, así que gozar desta oferta como fin de semana ou como vacacións é unha posibilidade que cada vez máis persoas van pensando e van aceptando e van animándose a facer, van a contagotas. Iso sí, a maioría dos propietarios dos negocios do camiño contan con que a cousa empece a animarse a partir da fase 3 e xa moito máis nos meses do verán. Unha aldea de só 80 habitantes é unha das máis emblemáticas do Camiño a Fisterra. Aquí hai 3 bares restaurantes, 5 albergues e 3 pensións. En total, case 200 prazas para pasar a noite, que normalmente non abondan, pero que agora están vacantes. Fátima é a única peregrina que cruzou por Olveiroa esta mañá. Estou nun ERTE e entón estou aquí na provincia, dixen, pois que podo facer así dentro da provincia e que me guste, pois retomar o camiño. Fátima para tomar café nun deses innumerables negocios do camiño que seguen á espera da remontada. Ayer estuvo desayunando unha peregrina, o que pasa é que a de ayer e máis o domingo estivo tamén outro peregrino. Xente que se quedou aquí, en Galicia, e que agora van e veñen hasta que se podan marchar. Mesmo á beira do camiño está tamén a pensión rústica de Paco. Ten sona en toda a comarca polo bo xantar e mantense con visitantes autóctonos á espera de que cheguen os estranxeiros. É unha aldea que quedou moi ben rehabilitada. Nós precisamente vivimos da xente de aquí, da toda a zoa de aquí, e máis do peregrino que pasa por aí. A maior parte dos peregrinos, pois son 80%, pois son estranxeiros. Esperan as visitas preparados e agardando que turistas e peregrinos veñan coa actitude de manter o distanciamento e o respeto pola calma e por unha forma de vida sana e natural.